cidade unha cidade eminentemente reivindicativa que xogou un papel fundamental na conquista das liberdades e da democracia no noso país. Hoxe, neste 1º de maio, además de ser un día de celebración e de reivindicación da clase laboral, tamén entendemos que é un día sociopolítico para defender esas conquistas que vos decía. Hay que reducir la jornada laboral. Tenemos que trabajar menos tiempo, lo hacemos con gran eficacia y esta es la gran reivindicación que hoy se hace desde Vigo. Que hai que reivindicar todavía máis eses dereitos e, sobre todo, facer do Día do Traballo todos os días do ano, non solamente o 1º de maio. Esa consecución de dereitos. Queremos futuro, pero non calquera futuro. Queremos un futuro digno. Un futuro no que poidamos traballar para vivir e non vivir para traballar. No que a reducción da xornada laboral a 37,5 horas sen perda salarial sexa unha realidade para todos. A realidade é cruda. Ter un traballo hoxe non garante dereitos básicos para ter un presente e un futuro digno. E resulta especialmente grave o problema social da vivenda, do que é un exemplo clamoroso aquí a nosa cidade, a cidade de Vigo.